A Deputación de Pontevedra saca peito pola súa xestión na capital da provincia e nos concellos da súa contorna. O presidente Luís López puxo cifras a esta intervención. 27 millóns de euros en investimentos e impulso á cultura, o deporte e o asociacionismo. Só no concello pontevedrés a achega das arcas provinciais acadou os 15 millóns de euros. Que tal, saúdos? A Mancomunidade do Salnés recibe a representantes das principais organizacións empresariais chinesas en España. Ao longo destes días percorreron as primeiras etapas da ruta do Padre Sarmiento, ademais con fins solidarios a prol dos afectados pola Dina de Valencia. A visita permite tamén fortalecer os lazos de cooperación entre o organismo comarcal e o empresariado chinés, abrindo camiño para futuras oportunidades de colaboración. Esta mañá, ademais, os tres líderes das principais asociacións foron nomeados embaixadores de honra da comarca. A parroquia de Cando, no concello de Outes, vive estes días un clima de tensión tras os enfrontamentos entre o cura e un grupo de veciños. Acúsano de impoñer os horarios, tarifas e demais condicións para os enterros ou prohibir que sexan oficiados por outros curas. Dende o Arcebispado de Santiago emitiron un comunicado defendendo a xestión do párroco. Hoxe comemórase o Día Internacional das Persoas con Discapacidade. En Vilagarcía, deporte e inclusión foron da man a través dunha iniciativa centrada no baloncesto. En Pontevedra, a Praza da Peregrina foi o centro da festa reivindicativa. E no Barbanza, entre tanto, escolares de toda a comarca participaron no Festirititi organizado por Amigos en Boiro. O cinema emerxente internacional volverá ter o seu espazo en Pontevedra. Do 10 ao 15 de decembro volve Novos Cinemas, que celebrará a súa 9ª edición poñendo foco nos primeiros e segundos traballos de cineastas de todo o mundo. Fará cunha programación de case 40 filmes repartidos nas súas tres seccións: oficial, cores e latexos. 12 destas películas son estreas en Galicia. E Ribeira vai inaugurar este xoves unha pista de xeo. Trátase dunha iniciativa impulsada pola Asociación de Empresarios na que se implican tamén os concellos de Ribeira, A Pobra e Porto do Son. O obxectivo é favorecer a dinamización do tecido comercial de toda a comarca. Asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. A Deputación de Pontevedra saca peito pola súa xestión na capital de provincia e nos concellos da súa contorna. O presidente Luís López puxo cifras a esta intervención: 27 millóns de euros en investimentos e impulso á cultura, o deporte e o asociacionismo. Só no concello pontevedrés a achega das arcas provinciais acadou os 15 millóns de euros. Máis de 27 millóns de euros é a contía dos investimentos realizados pola Deputación de Pontevedra na capital e nos concellos da súa contorna. Case 5,9 millóns de euros ao beiro do máis provincia, medio millón de euros do primeiro plan de infraestructuras deportivas, 1,5 millóns de euros do programa POM 2030 que foron asinados por este goberno, 5,4 millóns de actuacións e infraestructuras, e aquí non estamos a incluir as accións de futuro, non estamos a incluir o 1,1 millóns de euros contemplados de entrada no orzamento para a Bienal ou obras que estamos a realizar no Palacete das Mendozas por 450.000 euros. O traslado do parque de maquinaria ou o financiamento da obra de pavimentación na Portela no Concello de Barro ou a nova pista de pump track en Poio son algunhas das actuacións destacadas polo presidente. López falou tamén do investimento realizado na capital de provincia. A Pontevedra destináronse preto de 15 millóns de euros. Porque eu dicía que os investimentos teñen que ir da man tamén das facilidades para investir. Levamos ano e medio de goberno e na parte que se refire a Pontevedra só podemos destacar a colaboración e a lealdade institucional, que ademais é o que todos esperamos, non cabe outra cousa. Que houbo discrepancias? Houbos, hainas e habrás, pero na parte que lle corresponde, que lle importa a xente, os avances. Houbo os avances, houbos, hainos
eu estou convencido que o sabrá. Así, o Goberno provincial dedicou, entre outras actuacións, 1,6 millóns de euros á redacción do proxecto de Santa Clara, outro tanto para a renaturalización da Xunqueira de Alba, 1,4 millóns para a reforma da iluminación do Lérez ou 2 millóns de euros a actuacións nos viais perimetrais na Praza de Barcelos. Queremos, y es lo que quiere el presidente Luis López, una diputación con infraestructuras que sean del siglo XXI y para ello estamos trabajando, una Pontevedra que avance para ser un referente cultural, no solo gallego, no solo nacional, sino poner a Pontevedra culturalmente a nivel internacional, y una Pontevedra que camina de la mano de la Diputación, comprometido con los vecinos y con sus vecinas. López completou o balance deste ano referíndose tamén a outras áreas, como 640.000 euros dirixidos a 70 asociacións veciñais ou comunidades de auga, 320.000 para apoiar preto de 450 entidades culturais ou os 225.000 para impulsar 145 actividades ou entidades deportivas. A Mancomunidade do Salnés recibe a representantes das principais organizacións empresariais chinesas en España. Ao longo destes días percorreron as primeiras etapas da ruta do Padre Sarmiento, ademais con fins solidarios a prol dos afectados pola Dina de Valencia. A visita permite tamén fortalecer os lazos de cooperación entre o organismo comarcal e o empresariado chinés, abrindo camiño para futuras oportunidades de colaboración. Esta mañá, ademais, os 3 líderes das principais asociacións foron nomeados embaixadores de honra da comarca do Salnés. O Salnés continúa tecendo lazos coa China. Estes días un grupo de representantes das principais organizacións empresariais chinesas en España percorreu as primeiras etapas da ruta do Padre Sarmiento, ademais con fins solidarios a prol dos afectados pola Dina de Valencia. Unha iniciativa que vai na liña de seguir estreitando os lazos de cooperación entre ambos territorios, dende o punto de vista cultural e tamén económico. Y la verdad es que hay muchos vínculos que nos unen y hay mucho interés comercial tanto por parte de nuestros compañeros de China como por nuestra parte. Por el Salnés, pero ya no solamente por el Salnés, sino por la provincia de Pontevedra y por Galicia, porque si todo fructifica tal y como estamos trabajando en los últimos meses o en las últimas semanas, pues la verdad es que bueno, podemos llegar a crear un proyecto comercial moi interesante para todas as partes. O turismo é un dos eixos de traballo nos que quere afondar a mancomunidade, máis aínda cando o xigante asiático se converteu no maior emisor de turistas do mundo, con 130 millóns de viaxeiros ao ano. Boa parte deles son un perfil máis que axeitado para chegarse a Salnés. El 82% de esos turistas chinos que salen del país son de una edad entre 21 y 42 años. Es una edad perfecta para venir aquí. ¿Y qué buscan? Buscan cultura, buscan gastronomía, buscan buenos paisajes. No busca tanto del sol y playa. Entonces, está buscando algo, unha experiencia diferente, ¿no? Ademais, nestes momentos, a China ten tamén o foco posto noutros sectores clave da nosa economía, o viño e as conservas. Os empresarios chineses amósanse máis que dispostos a seguir avanzando neses vínculos comerciais para abrir novos mercados con España. No solo que promovemos el que venga mucho turismo China a conocer Camino de Santiago, a probar gastronomía, el mejor vino Sabarino y todo eso, sino también queremos llevar el producto es buena y alta calidad. Esa es la que nosotros queremos, se conserva tanto la que hemos probado otro día, son las mejores que hay. Para mí, cuando abre una botella, no solo es una conserva, sino es deliciosa. No marco desta visita, a Mancomunidade aproveitou para nomear embaixadores de honra da comarca do Salnés os líderes das principais organizacións comerciais chinesas asentadas en España. Na Illa de Arousa continúa o debate pola suba das taxas ás vivendas turísticas. O PP vai solicitar a celebración dun pleno extraordinario para pedir que se anulen eses incrementos nas facturas do lixo e saneamento. Dende o goberno local insisten en defender esa medida. O alcalde di que ese incremento debese a un reaxuste porque estas vivendas non estaban gravadas no treito que lles corresponde, senón que nestes momentos teñen a mesma carga impositiva que calquera vivenda convencional. O debate sobre as taxas ás vivendas turísticas continúa na Illa de Arousa. Logo das críticas de Abiturga, o colectivo que representa as vivendas de uso turístico, o PP anunciou que vai solicitar un pleno extraordinario para reclamar que se anulen eses incrementos nas facturas do lixo e no saneamento. Os populares defenden que este tipo de vivendas deben pagar o mesmo que unha casa convencional dun veciño, un criterio que non comparten dende o goberno local. Son unha actividade económica
ao ser unha actividade económica como calquera zapatería, como calquera ferretería, como calquera comercio de roupa que hai neste municipio, pois ten un gravamen superior a unha vivenda habitual. Bueno, pois neste caso entendemos que é unha actividade económica e como actividade económica vais a gravar na tarifa 2 ou gravase na tarifa 2 as vivendas turísticas. E no medio deste debate o alcalde explica ademais que houve un erro a hora de tipificar as vivendas turísticas polo que este ano se lle vai aplicar unha tarifa semellante ás dun hotel de 20 habitacións. O Executivo tentará solucionar o problema canto antes. En principio estaba aprobado este ano na tarifa 3, neste ano a tarifa 3 tense que aplicar. O que estamos vendo é se a partir de xaneiro podemos xaneiro un pouquiño antes podemos devolver, por chamar de alguma maneira, ese gravamen, bueno, esa bonificación que estaba para o ano que ven. Se non se pode, para o ano que ven, a bonificación entrará en vigor a partir do 1 de xaneiro, e en este caso as vivendas de uso turístico para o ano que ven, pois como hubo este problemiña, este erro, pois ainda van a pagar menos que unha vivenda habitual. En todo caso, sobre as críticas lanzadas dentro do PP, Arosa aproveita para salientar a situación interna do grupo da oposición, lembrando que o seu líder é concelleiro non adscrito. Ten que solicitar o PP, porque Matías Cañón non é concelleiro non adscrito, non é concelleiro do Partido Popular. Non lle queda outro remedio que, como non quere únense para o que lle dá eles a gana, pois sigo insistindo que Matías González Cañón é concelleiro non adscrito, non é portavoz do Partido Popular, a moito que eles queiran vender como eso, solicitarán, están dentro do seu dereito, lógicamente será atendido. A intención do PP é que esa sesión extraordinaria centrada nas taxas das vivendas turísticas se celebre antes de que remate este ano. A parroquia de Cando, no concello de Outes, vive estes días un clima de tensión tras os enfrontamentos entre o cure, un grupo de veciños. Acúsano de impoñer os horarios, tarifas e demais condicións para os enterros ou prohibir que sexan oficiados por outros curas. O último episodio denunciado polos veciños tiña lugar hai apenas 15 días cando o párroco negouse a enterrar a un defunto no horario solicitado pola familia. Por favor, enterrándolo pola tarde. Non, pola tarde non podo porque ás 5 teño unha cousa e tal. E dixo, vale, pois entón chegamos a un acordo. Ás 3:30, se te parece ben, podemos, nin para ti ás 3:30 podemos facelo, non pasa nada, que as horas xa chegaron os familiares e podemos facelo ás 3:30. Xa yo dixen aos da funeraria, aquí se enterra, como digo eu, cando digo eu poño as normas, entonces o único que podes facer é faz a misa a hora que queres na parroquia do cura ese amigo voso e logo despois aquí habrá un laico que o acompañe a enterrar, pero non quero que sea un laico, quero que sea un cura, un sacerdote, e nós temos uns amigos que poden ver, non varios ademais. E dice, non, aquí non pode vir ninguén. Non é a primeira vez que acontece algo similar, posto que outro veciño denuncia unha situación moi semellante cando faleceu a súa nai hai agora un ano. O día do enterro, os da funeraria chegaron xunto de min e dixeronme: mira, se non lle pagas 280 euros por culpa da limpieza dos panteóns que ninguén lles mandou limpiar, como era o día do enterro, non quixen problemas ninguns. Entonces, pois bueno, fixen unha transferencia, xa lle fixe transferencia á funeraria, dixo, pois xa non hai problema ningún, non hai problema ningún. Entonces, o sacerdote que había antes aquí en Cando, falouselle de que acompañase a miña nai. Entonces foi no coche fúnebre. A sorpresa nosa foi que cando chegou ao adro estaba ele esperando por miña nai. Abreu a porta e dixo: ti aquí non baixes, ti aquí non tes potestad para enterrar a ninguén. Pola súa banda, dende o Arcebispado de Santiago emitiron un comunicado aclarando que se respetou en todo momento o dereito de enterramento dos fieis e que é competencia de cada parroquia regular os usos e costumes recaendo sobre o párroco a xestión do cemiterio. Defenden o labor de Antonio Freire á fronte da parroquia e apelan ao diálogo para fomentar un ambiente de cordialidade entre os membros da comunidade parroquial. Pola contra, os veciños din que esta vontade de diálogo dista moito da realidade. O arzobispado chamou, mandoulle un mensaje por WhatsApp a un dos curas que veña prohibíndolle que nos acompañaran a enterrar ao noso familiar, o que me parece unha auténtica vergoña.
Ademais, o arzobispado ahora saca unha nota dicindo que se fai por tradición, non sei que, pero non sei a que están xogando esta xente. A parte de diálogo, comigo ninguén me va a falar, non me deu ninguna explicación, mandelle mails, mandelle de todo, non me contestan. E cambiamos de asunto, xa está en marcha a 10ª edición do Obradoiro de Emprego Taume que desenvolven de xeito conxunto os concellos de Ribeira e Porto do Son. Un total de 20 alumnos recibirán formación durante 9 meses nas especialidades de conservación e mellora de montes e carpintería. Trátase dun programa mixto de formación e emprego encamiñado a incrementar as competencias e facilitar o acceso ao mercado laboral de persoas que actualmente están no paro. Ademais do financiamento dos concellos promotores e da Consellería de Emprego, a Xunta achega 30.000 euros adicionais para incentivar a contratación dos alumnos por parte das empresas. Hoxe conmemorase o Día Internacional das Persoas con Discapacidade. Facemos un repaso das principais actividades desta xornada logo da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. Deporte e inclusión foron da man hoxe en Vilagarcía. A Asociación con eles de Atención a Persoas con Discapacidade Intelectual organizou unha xornada para visibilizar que as persoas con discapacidade forman parte da sociedade. Coincidindo co Día Internacional das Persoas con Discapacidade Intelectual, impulsaron unha xornada deportiva no pabillón de Fontecarmoa, centrada no baloncesto. Participaron formando equipos conxuntos os xogadores e xogadoras de baloncesto do Clube Polideportivo do Colexio de Educación Especial de Vilagarcía e os xogadores e xogadoras de categoría senior da Asociación Deportiva Cortegada, así como Básquet Base Club. Desta maneira, as xogadoras da Liga Feminina de Segunda e Primeira División Nacional xunto con xogadores de Primeira e Terceira División Autonómica mesturáronse cos xogadores do Clube Polideportivo de Educación Especial, formando equipos unificados. Tamén se organizaron diferentes probas de habilidades baloncestísticas en parella, onde uns xogadores animaron a outros a conseguir cada obxectivo. No Barbanza celebraron tamén por todo alto este Día Internacional da Discapacidade. Escolares de toda a comarca participaron no Festirititi organizado por Amigos en Boiro. Na Pobra, entre tanto, a Praza Segundo Durán acolleu unha xornada de xogos a cargo de Ámbar. Como cada 3 de decembro, unha nova edición do Festirititi encheu Boiro de cor e diversión. Centos de nenos de 20 centros educativos de toda a comarca participaron neste festival da integración desenvolvido no pabillón de Barraña. Hai 20 colegios, 1.250 personas e 150 personas con discapacidade. Eu creo que é importante. Hai de todo Barbanza colegios, de Dodro e de Lousame. O xogo foi o motor da festa, a que tamén se sumaron autoridades non só a nivel local. Darlle as parabéns a Amigos por este tipo de eventos e de integración onde hai máis de 150 rapaces con discapacidade e, bueno, e a festa da integración, non? Neste Día Internacional das Persoas con Discapacidade, a importancia que teñen as entidades que como Amigos traballan cos rapaces que teñen discapacidade, pero sobre todo tamén coas súas familias. Para construir unha sociedade xusta, unha sociedade inclusiva, é fundamental inculcar certos valores desde a infancia. E hoxe temos aquí un exemplo perfecto pois desas accións que hai que promover. A Asociación Ámbar tamén quixo conmemorar esta efeméride cunha xornada festiva. Usuarios da entidade escolares da Pobra participaron nos actos desenvolvidos na Praza Segundo Durán. Recalcar que non somos invisibles, que é fundamental, que as persoas con diversidade existen e forman parte da sociedade e teñen que participar. Ademais de xogos e actividades lúdicas, os asistentes deron lectura ao manifesto para reclamar ás administracións unha sanidade e atención social de calidade, así como a igualdade de oportunidades a prol dunha sociedade máis inclusiva. En Pontevedra, a Praza da Peregrina foi o centro da festa reivindicativa. Diferentes colectivos de atención a persoas con discapacidade reuníronse para celebrar o acto co gallo do Día Internacional das Persoas con Discapacidade. Como xa é tradición, dende 2016 fixeron o colema baixo o mesmo paraugas. Deste xeito reivindicaron a diversidade funcional e alzaron a voz sobre as necesidades e barreiras ás que se enfrontan a diario. Colectivos como Adicame, Xuntos Pontevedra, Amizade, Asei, Xoga ou Amencer Aspace non faltaron a convocatoria, que estivo animada con música e bailes. Tamén se deu lectura ao manifesto desta xornada.
Dende Adicán e como presidenta da asociación suscribímonos totalmente a este manifesto. Debemos reivindicar as nosas fortalezas, defender os nosos dereitos, vivir con dignidade. Debemos ser escoitados e, sobre todo, loitar contra a discriminación física, psíquica, social e económica. Estamos felices de celebrar un ano máis todos xuntos o Día Internacional das Persoas con Discapacidade. No mundo hai 4 millóns de persoas con discapacidade e queremos que toda a sociedade escoite que ose vos pedir e pedimos. Queremos participar de forma activa na sociedade e loitar por estar representados todos os ámbitos. Aínda na actualidade existen barreiras físicas e cognitivas. Por iso exiximos que se cumpra a normativa de accesibilidade en todos os espazos públicos e privados. O cinema emerxente internacional volverá a ter o seu espazo en Pontevedra. Do 10 ao 15 de decembro volve Novos Cinemas, que celebra a súa 9ª edición, poñendo foco nos primeiros e segundos traballos de cineastas de todo o mundo. Vaino facer cunha programación de case 40 filmes repartidos nas súas 3 seccións, oficial, cores e latexos. 12 destas películas son estreas en Galicia. Novos Cinemas volve a Pontevedra para poñer o foco sobre o cinema emerxente. A 9ª edición deste Festival Internacional desenvolverase na cidade do 10 ao 15 de decembro. E o que queríamos facer este ano? Apostar por unha ecodiversidade e unha biodiversidade que se ve na propia programación, tanto na competición oficial en latexos ou a nova sección que incorporamos, que era Ceres. O filme La Parra do ferrolán Alberto Gracia, recentemente galardoado na Seminci, protagonizará a sesión inaugural, comezando cunha programación con 39 filmes repartidos nas súas 3 seccións, oficial, Ceres e latexos. 12 destas películas son estreas en Galicia. O que se pretende ter unha programación diversa, que asuma esa diversidade e apoña cada sociedade. Todos somos distintos e hai que apostar por iso. E, sobre todo, defender os que se arriscan, que creo que o lema do festival. Facer comunidade, defender o que se arriscan, tender pontes e recoller. Esa é a base da programación deste ano. O festival reforza tamén a súa vertente formativa co fin de servir de impulso creativo para cineastas emerxentes. Faino a través dos laboratorios de primeira longametraxe, os encontros cos profesionais do audiovisual e os talleres adaptados a distintos públicos con directores como Álvaro Gago. Que non sempre temos como EVAs, como todos os seres humanos, a nosa EVA era que nos faltaba un chisquiño máis na formación, que era, temos que visibilizar e socializar que fai a xente que está nas escolas e nos centros formativos audiovisuais e de cinema de Portugal e de España. O guionista, montador e realizador francés Maxime Martinot protagonizará a súa primeira retrospectiva internacional nun festival. Pola súa banda, ourensa Paula Veleiro será encargada de pechar esta nova edición de Novos Cinemas coa estrea de Separaste Moito, un filme fondamente persoal que desenvolveu no laboratorio da 6ª edición do certame Pontevedrés e pro que contou con Brais Romero na produción. Ribeira vai inaugurar este xoves unha pista de xeo. Trátase dunha iniciativa impulsada pola Asociación de Empresarios na que se implican tamén os concellos de Ribeira, A Pobra e Porto do Son. O obxectivo é favorecer a dinamización do tecido comercial de toda a comarca. O grupo Fercosti, encargado da instalación da pista de xeo no malecón de Ribeira, apura estes días os últimos detalles para que poida estar operativa de cara xa a esta ponte festiva. A previsión da Asociación de Empresarios de Ribeira é mantela ata o 12 de xaneiro para favorecer que veciños de toda a comarca do Barbanza poidan gozar desta oferta de lecer durante o Nadal sen ter que desplazarse ata as grandes cidades. Todos os rapaces de todo o concello de Ribeira, indistintamente sean do centro ou de todas as parroquias, poidan disfrutar desta pista de hielo. Vamos a facer un amplio desglose de como poder participar tanto en AMPAs, tanto en colegios, tanto en clubs, tanto en calquer sector de rapaces que queiran participar ou que queiran disfrutar da pista de hielo. Vamos a poñer días e horarios para que realmente podan disfrutalos a precios moi económicos. En ese sentido, como digo eu, desde a asociación, a pista vais a montar para disfrute de toda a comarca do Barbanza, para que, digamos, podamos ter e dicir que non teñan sempre que desplazarse a outros concellos para poder disfrutar da campaña de Navidad. Aínda que a iniciativa parte da Asociación de Empresarios, conta coa colaboración dos concellos de Ribeira, A Pobra e Porto do Son, como primeiro paso para mancomunar eventos deste tipo que serían moito máis custosos se ofrecesen de xeito individual.
Os establecementos destes municipios repartirán entre os seus clientes entradas para a pista de xeo, como incentivo para mercar no comercio de proximidade. Os nosos comerciantes van a dar entradas para a Ribeira e estamos encantados de participar, xa digo, de maneira mancomunada neste tipo de actividades e, sobre todo, no Nadal, que está sendo unha data que cada día colle máis forza, non só para que disfruten os veciños, sino tamén para crear o que é riqueza a nivel económico. Y desde la Concejalía de Mercados pues intentaremos también, pues a lo que lleguemos, intentaremos entre 400 y 600 entradas si puede ser, para promocionar también la compra también de nuestros productos marineros, y tanto en fruterías, en pescado, también apoyando a nuestro mercado municipal. O prezo xeral da entrada é de 7 euros, aínda que haberá bonificacións para grupos escolares. A campaña comercial de novembro na Pobra chegou ao seu fin co sorteo do Gran Premio Final. De entre todos os clientes participantes, Charo Vázquez foi a afortunada gañadora dunha viaxe a Euro Disney para 4 persoas. Ademais da ledicia, pros premiados dende a Consellería de Promoción Económica amosaron tamén a súa satisfacción co desenvolvemento desta campaña que se puxo en marcha para dinamizar a economía local nunha época de menor fluxo comercial como adoita ser o mes de novembro. Participaron medio cento de establecementos de sectores variados que valoraron moi positivamente esta iniciativa. E a Consellería de Igualdade da Pobra volve ofertar un obradoiro de conciliación pro Nadal. Desenvolverase durante todo o período non lectivo nas instalacións do Colexio Salustiano Rei Eiras. As inscricións poden realizarse ata o 18 de decembro. As familias da Pobra volverán dispoñer este Nadal dun servizo para conciliar estas datas non lectivas coas obrigas laborais. Dende a Consellería de Igualdade apostamos polos obradoiros de conciliación para facilitar a conciliación da vida laboral e familiar de todas as familias da Pobra do Caramiñal. Volvémolos a celebrar ou a facer todos os días non lectivos destas festas de Nadal. Comezaremos o 23 de decembro. Teremos diferentes sorpresas para que todos os nenos e nenas estén co pasen moi ben e estén ben atendidos e disfrutando tamén do Nadal, aínda que teñan que acudir aos obradoiros. Os interesados en inscribirse poden facelo ata o 18 de decembro no Departamento de Igualdade. Está destinado a nenas e nenos de infantil e primaria e vaise levar a cabo no CEP Salustiano Rei Eiras. O seu horario habitual será de 9 a 2 da tarde, aínda que as familias que o precisen poderán contratar o servicio de madruga e comedor. O prezo por persoa será de 45 euros e a este prezo se lle aplicará unha bonificación do 50% á segunda irmá ou segundo irmá que acuda e será de balde para a terceira. Hai un prazo límite para a inscripción que será o mércores 18 de decembro. Esta iniciativa conta co financiamento do Plan Corresponsables do Ministerio de Igualdade. Pois así rematamos, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado o programa Falemos. Como sempre, graciñas por estaren aí.